enorme prazer de presentarvos a Rosa Grille, que ven de Ferrolterra. Hai un par de anos tivemos con nos a Chispa, mascota da Biblioteca Xoán Farias, que é a trouxera Rosana Rodiles. É unha biblioteca exemplar e que está no plan B dende o segundo ano. E Rosa é simplemente unha mostra de que hai un relevo para aquelas, digamos, primeiras pioneiras que se fixeron con responsabilidade das bibliotecas plan B. Así que xa vos deixo con ela e nos conta as súas experiencias. Moi ben. Eu veño a falar sobre as experiencias dentro do proxecto de bibliotecas creativas que fixemos o curso pasado na Biblioteca Xoán Farias, que é a biblioteca do CEI de Pazos. Bueno, nós somos un centro pequeno de 4 unidades que acolle alumnado do rural e que a meirande parte das familias teñen un escaso acceso a recursos tecnolóxicos, xa non tanto polo nivel socioeconómico das familias, senón tamén porque, claro, estamos nun entorno rural e a conectividade nunca é todo o ideal que debería de ser, non? Entón, sí que notamos que a nivel tecnolóxico sí que hai eivas que temos que tentar traballar dende a biblioteca porque vemos que aínda que parece que os alumnos saben, van quedando cousas por aí que non os fan o competente que nun principio parece que son, logo non o son tanto. A nosa aposta é pola aprendizaxe baseada na actividade, nas experiencias. Entón, dende idades moi temperás, traballamos este aspecto dende un enfoque colaborativo. Formámonos a través de proxectos de formación todo o profesorado de centro. É certo que dende hai 2 cursos para aquí houbo como un cambio de metodoloxía a nivel xeral no centro. Comezamos a traballar con unha planificación curricular moi forte, todos os cursos de primaria xuntos, as áreas de naturais e de sociais, a través do aprendizaxe baseado en proxectos, dende unha perspectiva da aprendizaxe colaborativa. Nos, o ano pasado, comenzamos a andaina no proxecto de bibliotecas creativas, o sea, foi o noso primeiro ano. Pero, ademais, é que para nós foi un ano convulso en todos os sentidos, non só polo COVID, eso vivimos todos, senón tamén porque foi un ano de cambios a nivel de centro. A persoa que levaba 13 anos coordinando o proxecto de bibliotecas escolares dá un paso á frente, toma a dirección do centro, entón precisábamos un relevo na biblioteca. Collo eu o relevo, o listón, o legado de Rosana. A verdade é que é unha persoa destas exemplares das que deixan pegada en todo o que fan, cun traballo incansable e super profesional a nivel de alfabetización, de estrategias de fomento da lectoescritura. Claro, está clarísimo que cando as persoas cambian, os proxectos tamén cambian, non? Entón, dende facía 2 ou 3 anos, aparecera ese recanto argalleiro dentro da nosa biblioteca. E que sucedeu? Pois que este era o momento de facer que ese recanto argalleiro tomara máis presencia dentro das dinámicas de biblioteca. Entón decidimos plantexarnos 3 tipos de actividades que foron polo que estamos aquí hoxe, non? E polo que fomentamos este recanto argalleiro a través da integración das actividades STEM. As nosas propostas van en torno a 3 eixos. A primeira son os obradoiros STEM, que están concebidos como un tempo de ocio activo, san, productivo, creativo, dentro da biblioteca nos tempos do recreo. Logo tamén está as gamificacións, que empregámolas en momentos moi puntuais. Por exemplo, o ano pasado fixemos unha de inicio ao gran proxecto que tivemos ao longo do curso, logo fixemos un ano medio aproveitando unha festividade que para nós é moi
importante que os 100 días de cole, non? Os 100 días lectivos, contamos os días que temos clase, o día que facemos os 100 días lectivos, pois facemos un gran xogo no que bueno, ponse en funcionamento todo o cole, non? E aproveitamos os 100 días, non? Para nós é xa unha data moi significativa. Isto está fenomenal porque os nenos de infantil e primeiro e segundo, como traballan coas centenas e co método ABN de matemáticas, pois entón isto motiva moito chegar á centena, non? É motivador para eles. Si que é certo que este ano quedounos esa gamificación final na que afondaríamos no produto social relevante da aprendizaxe de proxectos, quedounos sen chegar a esa gamificación porque polo tema do COVID, por a suspensión das actividades lectivas. E logo tamén, o ano pasado, ademais de solicitar o acceso ao proxecto de bibliotecas creativas, tamén solicitamos o proxecto de DigiCraft no teu cole. Plantexámoslo como unha forma de conseguir material tecnolóxico para incorporalo ao recanto argalleiro da biblioteca. Para que non saiba de que vai este proxecto, pois está patrocinado pola Antega e a Fundación Vodafone, e ten dous itinerarios, un é de realidade aumentada e videoxogos, e outro é de inteligencia artificial e robótica. E seguimos. Os retos STEM, fixemos, ata o confinamento, fixemos 4, non? Fixemos un obradoiro de Lego, unha de electricidade, outro de robótica e outro fixémolo como para traballar o texto instructivo e a utilización de maquinaria. Como plantexamos estes retos STEM? Bueno, pois ao principio temos que decir que son voluntarios e que implica certa reflexión, non? Por parte do alumnado, porque xa de primeiras teñense que achegar á biblioteca e ver que é o que está ali anunciado no panel de fora da biblioteca. Hai un cartel que anuncia a actividade, eles achéganse, investigan a ver de que vai esta proposta, e se lles interesa, se conectan con esa actividade, pois teñen que anotarse, non? Polo tanto, require esa reflexión de pensar se realmente esta proposta encaixa con os meus intereses ou non, e esa curiosidade. E ten que ser anticipadamente a celebración do obradoiro, porque temos que organizar quendas para que todos os nenos teñan a oportunidade de participar. E durante o tempo do recreo, como unha alternativa de ocio activo, de experimentación, de creación, e que se basea niso, na aprender facendo, non? Pois vou trastear con isto, ao mellor é unha cousa que parece que non teño un interese manifesto nesto, pero se probo, ao mellor encontro pois esa cousa que fai que me enganche, que queira aprender un pouco máis. Logo, ademais, hai propostas que poden ser empregadas polos titores nas aulas en tempos posteriores, pois, por exemplo, para traballar a atención, para, non sei, por exemplo, para contidos de currículum de ciencias, tamén podense empregar eses materiais que se elaboran, entón, bueno, que digamos que non é unha cousa que morre só nese recreo, que elaboran un material que pode ser empregado despois nas titorías como reforzo, como actividades de reforzo de ampliación e que ademais permite dar pistas para poder crear outros materiais para tratar temáticas que interesen nese momento nas aulas. Sobre todo, dende unha visión positiva do obradoiro, non? Vou no recreo, deixo de ao mellor sair ao patio, tal, por ir á biblioteca na que vou traballar, porque a fin de contas traballan, pero é un traballo cunha componente lúdica e con unha visión amable da aprendizaxe. Que consellos lles damos aos nosos alumnos? Pois que perseveren, non? Que ás veces os retos non saen a primeira e que teñen que acostumarse a ser constantes no que fan e que se as cousas non funcionan, a solución non é
enfurruñarse, tirar a toalla, decir, pois xa non quero facelo, senón perseverar, revisar os procedementos que empregaron, a hora de realizar esa actividade, ver que é o que está fallando e tentar modificar algo. Logo tamén, dende esa perspectiva de colaboración, sí que animamoslle sempre a que sexan empáticos co que teñen ao lado. Pois moitas veces temos ao noso carón a un compañeiro que está tendo dificultades. Pois imos a parar un minuto de facer isto que estamos facendo e voulle adicar un pouco a este compañeiro, darlle un empurronciño para que enganche nesta actividade ou neste momento que ten dificultade, poderlle axudar. Bueno, como sempre, ser respetuoso co material e a responsabilidade de recoller sempre o material que se emprega. Aquí temos os retos, non? Empezamos por aquí, empezamos coa idea de ir aumentando en dificultade, un pouco para tantear como iba a funcionar o tema dos aforos, xestionar os grupos. Non tiñamos moi claro se íamos ter un aluvión ou se íamos ter 4 gatos na biblioteca. A verdade é que funcionou moi ben, todos os días estaban os grupos a tope, xa máis non éramos capaces de atender. Sí que é certo que estaban organizados de xeito que podían ir todos, non? Ao longo do tempo que duraba o obradoiro, permitía o acceso a todo o alumnado do centro a eses retos. Empezamos polos retos Lego, que é un material moi familiar para eles, están moi acostumados a traballar con eles, entón, bueno, foi moi doado. Logo, fixemos unha proposta sobre electricidade que coincidiu, ademais, coas xornadas de bibliotecas escolares o curso pasado, de bibliotecas creativas o curso pasado, que falaban sobre os circuitos de papel. Aproveitamos ese tirón dos circuitos de papel dese momento, fixemos tamén un obradoiro con un circuito de papel, logo fixemos outro dos escornabots, que é o material que é a dotación correspondente ao primeiro ano de bibliotecas creativas, e logo fixemos un obradoiro de chapas que, en principio, non parece como moi STEM, non entra como moi na etiqueta tal, pero sí que nos serviu por un lado, para traballar o texto instructivo ou comprender unhas instruccións para manexar unha máquina que en principio non temos idea de como funciona, e por outro lado, nese momento serviunos para traballar uns persoeiros dentro do proxecto. As chapas que fixemos eran sobre uns persoeiros, entón, digamos que en ese momento ese obradoiro sí tiña sentido para nós dentro do proxecto anual que estábamos desenvolvendo. Bueno, pois vos explico así un pouco dos retos. Houve unha proposta dos retos Lego. Houve unha proposta para infantil, que era cos Lego duplo, que estaba relacionada coa orientación e asimetrías, e outra para primaria, na que xa eran as pezas estándar, as básicas do Lego. Bueno, as básicas e as non tan básicas, do tamaño máis pequeno. Para os primeiros niveis de primaria estaba relacionada coa complementación de patróns, tamén entraban en xogo orientación, simetría, algo de traballo de estimación, cálculo, algo de matemáticas, nocións moi elementales, pero se traballaban aí as matemáticas, e logo para os cursos máis altos, ou non, porque ás veces os pequenos tamén enganchan estas propostas máis abertas, a través de desafíos e retos individuais ou colaborativos. Pois, por exemplo, construe unha torre tan alta como a túa perna. Claro, que pasa? Empezamos a poñer pezas e a esa torre non se aguanta. Que é o que falla? Pois hai que buscar a solución. Teño que aumentar a base para que se teña a torre dereita, senón, pois non se vai soster, non? Logo temos aí o obradoiro de electricidade, que fixemos aí ese circuito de papel. Aí temos a nosa amiga chispa que se lle alumea a estrela da variña máxica, non? E fixemos dúas propostas tamén para este obradoiro. A primeira, en educación infantil, fíxose a través de un conto, o conto ese que se ve ali, de Eric Carle, chamase O vagalume solitario, xoga coa luz do cu dos vagalumes. Os pequenos fixeron ese vagalume,
que é un circuito moi sinxelo de dúas pilas de 1,5 e un LED, non? O sea, conectar iso coa polaridade correcta e xa alumeaba. O traballo plástico de facer o títere e listo. Mais logo fixeron tamén un pouco de experimentación coa plastelina. Sí que é certo que todo o material da plastilina era como moi pequeno e os máis pequenos, bueno, enchufaban, pero tampouco se daban moita conta do que estaban facendo, pero sí que a nivel manipulativo sí que eles experimentan coas cousiñas electrónicas, non? E, bueno, desperta aí un interese. Decir que a plastelina fixémola nós, porque a que atopamos comercial conductora ten glute, tiñamos celíacos, entón dixemos, pois facémola, así xa non ten glute. Eso é caseira, non? E logo en primaria fixemos unha charla con eles na que lles explicamos todo o funcionamento o funcionamento elemental dos circuitos, non? Explicarlle o que é un interruptor, o que é a lámpara, o que é a fonte de enerxía, e a polaridade, bueno, moi sinxelo, falamos de circuitos en rede e en paralelo. Despois desa charla se fixo un Kahoot con eles, unha actividade para asegurarnos de que eles realmente entenderan o que se lles explicaba e por que funcionaba así. Fixemos un Kahoot e, bueno, estiveron moi atentos porque resolveron moi ben as probas do Kahoot. E nada, aí tedes, temos aí traballando con plastilina conductora e montando o circuito de papel. Logo tivemos o obradoiro dos escornabots, que fixemos, por un lado, unha sesión co alumnado de quinto e sexto de primaria, da montaxe dos escornabots. Sí que é certo que llos demos soldados, non? Ou seja, os componentes electrónicos estaban soldados, pero o resto montaron eles, pautando así por pasos, por equipos. Cada equipo de 4 montou un dos escornabots de bibliotecas creativas. E nada, moi contentos os nenos de quinto e sexto, porque viron que funcionaban a primeira, e entón foi como un exitazo, non? E logo na biblioteca fixemos un obradoiro de emprego deses robots a través de tabuleiros de xogo, de dados, de poñer obstáculos e seguir percorridos, moi sinxelo para o tempo de recreo. E logo tamén había outras propostas máis abertas, como, por exemplo, construir unha rampa e fai que o robot suba, ou construir un percorrido con materiais, por exemplo, con pinzas e paus, pensa cal é o itinerario que ten que facer para sair dese laberinto que ti lle fixeches, ou fai unha coreografía na que te cruces con outro compañeiro. Entón, bueno, teñen que ir medindo, tanteando, facendo os seus cálculos, as súas estimacións. Entón, non só había esa proposta pechada a través dos tabuleiros, senón que había outras propostas máis abertas. Tamén é certo que o tema dos escornabots que andan 10 centímetros e tal permite un formato moi cómodo, moi práctico a nivel de aula, porque nunha 3 facemos unha fotocopia en un momento e xa temos un tabuleiro de xogo. Entón, sí que é certo que os titores elaboraron materiais pola súa conta para traballar contidos dentro das aulas no proxecto de ciencias naturais ou de sociais. Bueno, este é o obradoiro das chapas. Sobre o texto instructivo, son as instruccións que eles teñen que seguir para facer as chapas. Temos aí a chapa de Carballo Calero, asomando ilustre ferrolán, que aproveitamos precisamente porque o noso proxecto era sobre ferrol e queríamos traballar na gamificación que faríamos uns días despois ou 10 días despois eses persoeiros. Entón, precisábamos dalos a coñecer e dixemos, bueno, pois facemos este obradoiro e xa nos serviu para isto. E nada, agora xa vamos ás gamificacións. Bueno, sempre teñen ese formato, non? Outra cosa que quería decir, dos retos, non? Eses son os máis sinxelos que tiñamos plantexados, e para
chegou marzo, alá que nos fomos todos para casa, e quedáronnos outras propostas sen facer para eses tempos de recreo. Tiñamos pensado facer un de creación de entornos virtuais, aproveitando tamén o material que temos de Digicraft e tal, pois queríamoslo xestionar un pouco para facer un obradoiro sobre creación de entornos virtuais. E tamén queríamos facer outro de Arduino e outro coas placas de Mackey para a construcción de instrumentos musicais con materiais de refugallo, pois, bueno, ten unha pequena parte de programación de Scratch, entón, bueno, íbamos a comezar con isto precisamente cando chegou o confinamento e quedamos aí paradas. Bueno, en canto ás gamificacións, pois decirvos, non, que temos a sorte de que o noso cole é pequeno, o ano pasado éramos 57, este ano subimos un pouquiño a matrícula, un pouquiño así en números totais, non? Pero para nós, porcentualmente, é unha suba importante porque ronda o 12-15% de aumento de alumnado, entón para nós a suba de alumnado é importante, aínda que logo en números non son tantos. Somos 65 este ano, non? E, bueno, pois é un formato no que participa todo o colexio á vez, dende o infantil ata os de sexto, entón, claro, moviliza a todo o cole. Facemos os equipos son estables ao longo do todo o curso, fanse no momento inicial e, ademais, fanse con criterio de lista, ou seja, non buscamos nin afinidade dos nenos, o único que podemos, o mellor, alterar un pouco a lista é o tema dos nenos con NEAE, para que non coincidan no mesmo grupo pois máis dun neno con necesidades de apoio importantes. E nada, o que vos contaba antes, non? Pois comezan sempre, rematan sempre na biblioteca. Fase a sesión inicial, na que se explica a rasgos xerais o xogo, e sempre tamén rematan na biblioteca o desenlace, sempre na biblioteca. Menos este ano que fixemos en exterior, unha gamificación en exterior, entón, evidentemente, non podíamos estar na biblioteca e fora ao mesmo tempo. O que vos contaba, non? Empregámonos en momentos sinalados, pois, por exemplo, ao inicio, conmemoracións, temos feito tamén polo Día da Muller, cando foron unhas compañeiras a Grecia de Erasmus Plus, cando regresaron fixemos un gran xogo como de recepción que nos contaron todo o que aprenderon ou implementamos na gamificación, ou o tema dos 100 días, non? O dos 100 días como xa que é como case sagrado, non? A festa dos 100 días. O que vos contaba do agrupamento, é estable ao longo do curso e que evidentemente heteroxéneo porque entran todos os niveis do cole. Dentro dos equipos, cada quen ten unha función, ou se lle asina un rol, ten unha función que cumplir. Pois os pequenos, pois ao mellor, teñen que encargarse de levar o material, de recoller, de sinalar, de entregar algo, e en cambio os de polo medio fan moito a función de cohesión dentro do grupo, estar pendente de que todo o mundo chegue. Sempre que lles plantexamos este tipo de xogos, explicámoslle que o xogo é un gran xogo, pero é colaborativo, non é unha competición. Non se trata de chegarnos de primeiros. Se non conseguimos chegar todos, sempre montamos ao final como un cofre que precisamos todas as chaves, todos os candeados, todos os códigos, precisámolos para abrilo. Se non conseguimos desentrañar os nós e non podemos acadar o premio. Entón, non é competitivo, trátase de chegar todos, de participar todos e chegar todos. Entón, bueno, pois, eso facemos moito fincapé nesto, esa idea da colaboración, ese traballo desde a aprendizaxe cooperativa, pois, fai que isto flúa e funcione ben. Que sentimos? Que os nenos síntense parte
dende os máis pequenos aos máis grandes. Son un equipo, teñen que traballar xuntos, teñen que conseguir as probas todos xuntos, ninguén pode quedar atrás. Entón, bueno, crean vínculos que perduran, non? Ao longo dos cursos ves como eses vínculos vanse facendo cada vez máis fortes e perduran. Fan que se sintan parte do grupo, ou seja, un sentimento de pertenza. Ao mellor os pequenos están como sempre un pouco perdidos no cole, parece que non acaban de aterrar. Non, non, este tipo de dinámicas fan que se sintan parte, non? Que sexan tan valiosos os pequenos como os maiores. Entran en xogo as inteligencias múltiples porque as probas son moi variadas. Plantexamos sempre como unha oportunidade de experimentación. Sempre, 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 ao mellor ese día non conseguimos, coa superenerxía que acabamos estes xogos, non conseguimos recoller todo isto finalmente, pero sí, ao mellor a xornada seguinte, facemos unha avaliación do proceso. Avaliamos non só se nos gustou ou non nos gustou, senón se esa función que eu tiña dentro do equipo realmente a cumplín. E se a miña participación foi axeitada dentro do equipo para cadar ese obxectivo. Entón, isto é unha cousa que nos consideramos que é moi valiosa do proxecto das gamificacións. Aquí temos o asalto ao castelo que fomos ao castelo de San Felipe. Bueno, deseñamos o xogo, eran 7 probas. Damoslle un mapa co que fan o itinerario das probas. Levan un caderno de bitácora que teñen que ir escribindo os achados, non? Presentamos as probas a través de botellas, porque era un asalto pirata, non? Aí temos unha proba de psicomotricidade, outra de desenvolver con códigos de cores, con filtros, outra que era con pinturas, tiñan aí unha mensaxe oculta. Temos este que é de coordenadas, de descifrar un código. Este é sobre un código oculto nun libro. Este é un tangram. Este, cun código numérico, aparecía a mensaxe, tiñan que cumplimentar o código e tal. Aquí están xa con todas as probas resoltas, compoñendo o puzzle que ao final danlle a volta e aparecelles un número que abren ese cofre do candado. Ese é o que tiña dentro. Tiña un pergamino, ou seja, un super regalazo, vamos, e unha chapa, ou seja, pero sí que foi moi emocionante porque era o que daba pé ao gran proxecto do ano, non? Este é o de Coñecendo Ferrol, que tamén ten o mesmo formato. Este sí que comezamos na biblioteca. Ese é o material que se lles entrega. Sempre teñen o mesmo formato. Entón, bueno, os roles, as funcións que cada quen ten que cumplir dentro do seu equipo, o plano e as probas. Vou pasar. E logo xa por último temos a proposta de Digicraft no teu cole, que fixemos 2 itinerarios. Realmente só nos deu tempo a facer o primeiro, que é a realidade aumentada de videoxogos. O segundo, de inteligencia artificial e robótica, sí que non nos deu tempo a rematalo. O sea, non nos deu tempo a facelo polo tema do COVID. E que máis? Estas son as actividades de Digicraft que estamos empregando agora mesmo dentro das dinámicas de biblioteca. Gustaronnos moito cando as plantexamos e teñen moita tiraxe, non? Esa aplicación que chamase Toontastic, esta outra de Drive Your Game, Stop Motion, tamén funciona, realidade aumentada co Mergecube, co tema de hologramas, tamén funciona bastante ben dentro da biblio. As placas Maki para a construción de laberintos sonoros ou de instrumentos musicais. Bueno, no confinamento, pois no confinamento fixemos unha Olimpiada Matemática e Nutricional que sempre o facemos a través no cole presencial no mes de xuño. Este ano fixémola online, porque non tiñamos outra maneira. Tedes aí o enlace por se queredes curiosear todas as probas que houbo. Logo fixemos outra proposta de recomendacións lectoras en formato audiovisual
Por último, aproveitando o confinamento, que todas as familias puxeronse a cociñar e a facer pan como tolas, dixemos, pois, veña, imos a facer tamén videoreceitas, non? Entón, convidamos as familias a que fixeran videoreceitas, mandaran o que gravaban e nos facíamos a montaxe audiovisual para lanzar o vídeo. E agora, que nos plantexamos para este curso? Pois temos que cumprir con o protocolo, que implica que os grupos de convivencia son estables, polo tanto non podemos misturar os cursos, temos que manter a distancia social, o aforo dentro da biblioteca, higiene de mans, desinfección de materiais, uso individual, non podemos compartir. Bueno, isto nos dificulta moito todas estas experiencias manipulativas. Pois temos que buscar solucións. Cales son as nosas propostas? Pois facer eses recreos a través de propostas creativas, pois empregando todo o material que imos xuntando neste recanto argalleiro, plantexarmos as gamificacións, porque non queremos deixar as gamificacións porque danos moito xogo, pois como tarefas colaborativas en liña. Aínda non temos moi claro por onde tirar, que plataforma nos vai dar o soporte que buscamos, pero estamos nesto afondando para tirar por aquí. E esas cousas que facíamos físicas, presenciais dentro da biblioteca, pois temos que derivalas en formatos digitais, en formato audiovisual, e eso é o que estamos. E nada máis, isto é todo. Gracias. Agradecemos moito a presenza de Rosa e, bueno, supoño que todo isto é para digerir con calma, pero quería facer fincapé en que se nota ben que isto non é unha ocorrencia, nin unha sucesión das mesmas. Todo isto ten unha planificación, un xeito, un porqué, un para qué e, sobre todo, un bo facer polo medio. Gracias. Millóns de grazas, Rosa. A ti.